Vou aderezar, Mira, se o queredes 1, comer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 y 20. ¡Ole! Antonio, 20 racións, que se di rápido. a ver. Vai a probar ali, María, non queres probar o pulpo? Perdón, eu quero probar ese polvo, Eu Hombre, yo tamén. estoy esperando que Mira me la ponga ahora. É que a min, sabes que, faime moita ilusión porque a miña nai é pulpeira. Bueno, sí? Era Isaura. pulpeira. Sí. Entón, La psicomotricidad no, que es uno unha tiene que cousa. tener para cortarlo a la velocidad que lo ha cortado, colocarlo como lo ha colocado, la presentación que tiene, y Claro, insisto, que- con esas que- tijeras, que eso tiene un peligro, ¿eh? Cando levas 3 ou 4 minutos picando, Sí. é cuando realmente apuras, porque quecen os Ya músculos. has calentado, ¿no? Diría. Claro. É moi difícil apurar cando empeza. Hai que Y en un día de trabajo así, ¿cuántos de estos puedes hacer tú? Eu a vez que máis piquei, pois foron... Eran tempos. 350 kilos. Empecé ás 12 da mañá e pousei a tixeira ás 4:30. Que bárbaro. E Isaura, un truco así para cortar rápido? Cal é o teu truco? Bueno, esas son as cousas que lle enseñamos aos fillos. Pero a nós non, polo que sexa. E isto no Carballiño ven de Cae o familia, non? Cuidado, Se Antonio. casna. Despois vais. Está muy bien, me ha gustado. Está... Hombre, Gracias, Antonio, por favor, de verdad. Esto é un talento extraordinario que só temos, señoras e señores, as galegas e os galegos. Saúde! Isaura, por favor, Bueno, ademais de cortar eu- rápido o... Eu criei-me nun bar aquí en San Lázaro, vale? E miña nai levaba cortando pulpo, pois, toda a vida, desde os 15 anos. Entón eu algo de pulpiño sei, A ver. Está buísimo. Pásalo por aí. Espectacular. Fantástico. Empezo eu, empezades vos. O que tiñamos Vos que estares teñer unha para comendo. cada un, non? Moi ben. Eu, Que maravilla. Isaura, Isto que estou comendo. Papando aquí. dei yo o pulsador porque de verdade que me parece que se non pelexamos nós polo noso, que non vai facer? Entón, eu creo que é un talento extraordinario, además de extraordinario, é galego. E nos, xa por iso, mereces estar na final de hoxe. Moitas gracias. Eu non sei se queredes xa far, porque sempre quedo mal eu, non era un Sí. pouco a idea. Un pouco. Tes o de duro de roer. Sí, é chaval. certo, vos que aproveite, Gracias. Ben, Isaura, de verdad, que parabéns, dicir, está claro que o polvo está boísimo, pero non, eu penso que, é dicir, será penso que o Manolo, nivel que hai neste, que está vendo, que hai multidisciplinar, que hai un pouco de todo, parecerme injusto para xente que trae números máis artísticos e non tan tradicionais, que evidentemente todo o Sí. respeto, toda a admiración e todo o que dixo a miña compañeira, pero considero que non é un número para pasar unha final. É Eu dicir, estou completamente de acordo que hai Así sabes. xente que traballa moito. así Que isto tamén hai que practicar, que Isto non é... tamén Totalmente é de acordo, artística, totalmente de tamén acordo, é pero bueno, práctica. aquí un boicot contra mí. Presto Corta, xa se pois sí. sube. Como? Que chas presto é que subes que queda pulso. No, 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 Mira, teño un A guante. ver, no, sí, sí, moi ben. Mira, que se dá Eu un non comí guante, pulpo, Eso neles, non comer un pulpo. A ver se vai quedar sin algo máis. Ven. Qué maravilla. Sempre A ver, Chulito. Sube. O pobre David, Chulito. Isaura. Isaura. Non o tomes a mal, No, Por Dios. que va, eu. As pulpeiras sabes que non tomamos nada mal, que sempre estamos de bom humor. É ¿Ves? certo. É verdade. De comer unha así. pulpeira No, nunca. triste. É verdade, non é Nunca na verdade que non vida. existe. E ahora como fago? Bueno, Terás que coller o rabo, non? ¿qué? Eso. Laura. Colles o rabo. Oye, Ten conta con estes dedos que son os que se pillan pero sempre. ti colles así como... Pero eu así non podo, Isaura, así corto a man inteira. A ver. Que non, A ver, que vaiche facer unha clase. Toma, olha aquí. mira, mira, mira. É que non o vin cando empezou xa directamente, da velocidade. Vale, da que la collo así. Verá, verá. Veña. Queres mentir? Atentos No, que vais no, probar, ni de broma, vamos. Atentos, atentísimos. Primero vou cortar este, ¿no? No, Vai probar David Perdomo. Pero para coller así, sabes? Sí, cuidado, os dediños Mima, que despeita, chaval. Tenemos al médico ahí detrás, ¿verdad? Preparado, ¿no? E ahora sí, non? Aí Isaura? vai. Verá. Acaba de persinar, eso significa que non, ¿no? Isaura, así. A ver, vai unha pata, No. polo menos, David, unha pata. A ver, Dalle, Va, dai, va, tú dalle. 3, 2, 1, vamos! ¡Vamos! Mira. Mira, mira. máis ou menos, ¿no? Un aplauso máis para ou David menos, Perdomo. máis ou menos. Gracias, Marcha pa Davidinho. mesa. Marcha. Gracias, Lauriña. Veña. Ay. Queres cheirar as miñas mans? Sí. Gracias, Isaura.